Son Alfonso Zarauza, son director de cine, e imos falar do que é a dirección de cine e a nosa, un pouco a nosa visión sobre o que debe ser ou o que é un director de cine. Son Jaione Camborda, moitas veces colaboradora tamén dos proxectos de Alfonso. Neste caso vimos falar eso, como di Alfonso, de un pouco os nosos as nosas dúbidas ou as nosas certezas agora un pouco de enfrentarnos a un proxecto. Eu, por exemplo, nos proxectos que estou a facer agora, estou a traballar nun concepto de equipo máis pequeno, non? Son eu basicamente, normalmente acompáñame unha persoa que fai o son, unha persoa de confianza, porque vamos uns días ao sitio e deixamos que un pouco suceda a realidade, non? É un grupo moi mínimo. Por exemplo, nestos proxectos como máis individuais, eu como comezo, en realidad, facendo un mapa mental de conceptos que gustaríame un pouco divagar sobre eles. E unha vez teño esa estructura conceptual, intento ir aos lugares tamén un pouco coa apertura de que a propia realidade me sorprenda con cousas que eu non había podido predicir. Pero sempre un pouco baixo eses conceptos un pouco que deben fluctuar. Creo que tamén unha idea de todo cineasta un pouco como deixar que a vida, ¿no?, que é moitísimo máis poderosa e complexa e interesante que un mesmo, ¿no?, entre na túa película con forza e non encorsetes ti as ideas, ¿no? Sí, nas películas máis grandes de orzamento e máis narrativas que ás veces, pero non sempre, encaixan máis no cine industrial, pero tamén hai un tipo de cine de autor basado no cinema narrativo, pois hai equipos de traballo máis grandes, entón hai unha loxística moito máis parecida que pode ser a loxística dun exército de persoas, entón hai como cinco departamentos nos que hai cinco xefes de equipo, que son o departamento de producción, que se encargan da loxística, da organización, o equipo de dirección que se encargan do contido, está o equipo de arte que se encargan de toda a parte estética, dende os decorados hasta o maquillaxe e o vestuario, despois está a parte de son, que son os sonidistas, e por último está a parte de fotografía, que é o director de fotografía, operador de cámara e todo o equipo de luces. Entón, ti traballas con eses cinco grandes departamentos e tens que transmitirles a túa idea da película, que vai dende a narrativa hasta o discurso, pasando polos encuadres, a dirección de actores, a estética, finalmente, do filme. Se elixes traballar con cores frías, con cores tal, se elixes traballar cunha estética máis videoclipeira ou prefires traballar cunha estética máis austera. Bueno, hai un montón de parámetros que no que cada cineasta ten unha personalidade. Esa personalidade se transmite a través de iso. Como Jaione e eu traballamos nos mesmos proxectos dende hai bastante tempo, empezamos a concebir pois as películas que facemos dende a creación do guión. Entón, nos, a hora de pensar nunha película, non antes de poñernos a escribir, estamos durante moitos meses traballando a diario e debatindo sobre o tema do que queremos tratar e como tratalo. Nos tomamos moito tempo en debatir moito sobre iso, discutimos moito incluso sobre como levar a cabo a mirada, a punto de vista, unha serie de cousas para logo ser coherentes ao longo da escritura de guión e logo a maneira de transformalo ese guión en imaxes e sons, que é o que é o cine. E que eu creo que a palabra clave nun director tanto de cinema experimental como de cinema máis narrativo, eu creo que a palabra é elección. Ti sempre estás elexindo. Empeza elexindo dende o tema, dende a concepción de como facer, como executar a túa mirada, como captar esa realidade, hasta a elección dos actores, a elección dos espazos, a elección dos equipos. Sempre é unha constante elección. En esa elección entran dúbidas e certezas. O teu talento vai estar no que sexas capaz de plasmar de maneira máis excelente ou no que sexas
incapaz de plasmar ou que sexa máis defectuoso. Entón, sempre estás como tomando decisións, esas decisións van por un camiño, ese camiño é o que pode ser o discurso da película ou a mirada do director. Míralo por el lado bueno, puedes hacer lo que te parezca. Te estoy dando la oportunidad que hagas una artista de las que te gustas, de tipos callados que se pasan horas mirando para la pared. No, esto no es cine contemplativo. Esto es una película sobre el Prestige con 4 duros. Sin voluntarios y sin playas de troleadas. Como veas. Toma. 1 hora de brutos de chapapote, insértalos donde quieras. Yo ahora me tengo que ir, que a las 12 tengo que estar en la consellería. Cine. No. Vídeo HD y a 2 cámaras para ir más rápido. No. Cine. 16 milímetros. 1 cámara. En 65 minutos da para 3 tomas por plano. Bueno, me miro los precios y te digo algo, pero no te prometo nada. A figura do productor, a un xeito é a encargada, bueno, o departamento total, ¿no?, da producción, de atopar os cartos que pode precisar a película, de xestionarlos tamén, e de que todo entre dentro de ese presuposto, ¿no? En esta sinopsis que hai, 12, 13, 14, 16 personajes. Ten en cuenta que muchos non son actores, es gente real. 16 personajes y localizaciones 20. Pero no hay que construir, son localizaciones reales. Esto no es lo que acordamos. Farru, ya sé que se sale un poco del presupuesto, pero esta es una historia auténtica. Yo creo que deberíamos hacerlo. O director ten como a película ideal na cabeza, o productor ten a película real, por decirlo de algún xeito, a película que pode chegar co orzamento. Entón aí surde unha necesaria ou ás veces innecesaria discusión ou maneira de ver a película na que hai unhas discrepancias, unhas loitas por conseguir certas cousas que para min como director, por exemplo, son moi necesarias, pero que o produtor pode velas como banais. E ao revés, o produtor te quere impoñer cousas que para ti van en contra do discurso da película e ti, en cambio, crees que son fundamentais manter certas certezas ou certas coherencias no camiño. Pois eso vai dende a elección dos actores hasta a propia temática do guión, a maneira de executalo. Hai un montón de cousas que se empezan a discutir aí nese proceso. Tamén, por exemplo, é importante que decidas como queres rodar esa película a nivel estético, ¿no? Non é o mesmo estar cerca dos persoaxes, ¿no?, que revelas moito máis a súa psicología ou incluso o seu rostro, ¿no? Hai outras emocións que aí se desprenden, que igual colles un plano máis xeral, decides que o espacio, ¿no?, tamén cobre moita presencia no teu plano. Todo iso vai narrar películas moi diferentes, ¿no? Ou se decides mover a cámara en cámara en man, tela na man, e darlle un pouco como esa sensación de corporalidade, ¿no?, ao movimento, ou prefires ter un trípode, máis estáticas. Todo iso vai narrar a túa película. Todo iso é parte do teu lenguaxe e é parte da túa película. Bueno, pois na dirección de actores, para min, o primordial é elexir o actor adecuado para cada personaxe. Cada personaxe ten unha alma. Cando ti escribes o guión ou pensas na película, pensas neses personaxes e teñen unha determinada alma e unha determinada fisicidade. Pois a elección de actores é crucial para que se achegue ou desvirtúe esa alma ou esa fisicidade do actor. Entón é moi importante, bueno, primeiro seleccionar ben o tipo de actor que queres, que sexa adecuado. Logo, a maneira de traballar, todas as películas teñen un determinado tono. Ti queres que a toda película teña un tono
máis neutro, máis naturalista, máis traballado, ou queres que a tua película sexa máis enerxética, máis un pouco máis sobreactuada, por decirlo de algún xeito, ou máis efectista, ou, pois cada película ten un tono. A mí normalmente gustame que os actores sexan como moi moi naturalistas, que se traballen moi polo miúdo. Cada actor ten unha psicoloxía e unha determinada circunstancia e un determinado momento vital que coincide co momento no que estás traballando na película. Entón, ti podes traballar cun actor 10 anos antes nunha película, é un tipo maravilloso, super entregado, 10 anos despois é un actor igual que xa está máis traballado, que ten máis experiencia, que está, pode estar máis queimado, pode ser máis sabio, pode pasar... Entón, nunca traballas con o mesmo actor, incluso sendo o mesmo actor, sempre son diferentes as circunstancias. Cada actor ten un momento vital no que tens que extraer o mellor del para a túa película. Entón, aí está un pouco o xogo do que tis esa complicidade que ti gañes co actor, pois pode ser maravillosa ou pode ser un tormento. Cando estamos facendo os fenómenos, traballamos moito e ensaiamos moito para máis ou menos plantexar unhas postas en escena, pero logo en determinados momentos dábase a posibilidade de poder improvisar certas escenas. Esas escenas que se improvisaron, que foron 3 ou 4 nada máis, foron quizás das mellores escenas da película, o cal te plantexas as cousas, dís, pois ás veces esa posibilidade de poder facer de cousas, de estar atento á situación, á circunstancia, ao momento, poden surdir cousas moito máis bonitas. Por exemplo, a escena de cando Lola Dueñas entra no vestuario, nos fenómenos, esa escena se ibase facer de determinada maneira. Xusto antes de empezar a ensaiamos de determinada maneira e íbamos a rodala de determinada maneira. E todos os actores sabían que se iba a facer de determinada maneira. Pero xusto antes de empezar, ocurriuseme falar con Lola que ela fixera outra cousa completamente diferente sin decirlle aos outros actores. O único que sabía era operador de cámara para estar atento ao que poidera facer. De pronto esa escena gañou moitísima forza. A mí é posiblemente unha das escenas que máis me gusta da película, pois por esa naturalidade que o resto dos actores pensaban que iba a facer outra cousa, se quedaron aí como un pouco descolocados. É a grandeza que ten ás veces a salirte do acartonado, do previsible, do estar máis atento a posibles cousas que poidan surdir na escena. É outra maneira de traballar, é moi interesante. No caso de Danoficción, digamos que a cámara é unha cousa violenta, ¿no? Que tipos na realidade, a xente sempre vai un pouco como a coller unha certa timidez, ou incluso pode que suceder o contrario, que de supeto, ¿no?, se engrandezcan, pero sempre va a cambiar un pouco esa realidade. Hai moitas formas, dependendo do que ti busques, para xogar con esa realidade. Pode que che interese esa timidez e queres registrarla, pode que precise estar moito tempo con esa persoa ou ese contexto de xente para que se confíen en ti e queden máis tranquilos e a túa cámara poda registrar outro tipo de matices. Gústame un pouco invisibilizar e que eles un pouco actúen sin saber que eu estou tomando as imaxes. Despois, pois, lles avisa, ¿no? Tamén está esa cuestión ética de, bueno, has tomado unha imaxe, ¿no? Tens que decir a esa persona que vas facer algo con esa imaxe, ¿no?, na túa película. No, eu rodo bastante animais e moi, moi agradecido, porque ademais non teñen ego, ¿no?, entre comillas, non se poñen nerviosos ante a cámara.
Bueno, cando estás escribindo o guión, estás apaciblemente, bueno, non tan apaciblemente, porque como escribo con Jaione é máis complicado, porque estamos discutindo todo o día. Pero o normal é que cando escribes estás así, ti solo, ante o teu papel, e non tens nada o que enfrontarte, nada máis que a túa imaginación, a túa pereza e a túa data de entrega do guión. Pero cando chega a rodarse, o traballo de director volves en algo completamente diferente. Entras nunha tolería maravillosa, no, que traballas con 50 personas ao mesmo tempo, con actores, con técnicos, con xefes de equipo, cos productores. Entón é como, en moi pouco tempo, necesitas levar a cabo todo ese guión. Tes, faz unha especie de fante, unha especie de plan de traballo e plan de rodase, no, que ti tes que, pois, tes determinados días, tes 100 días para facer a película. Normalmente traballase por semanas, tes 6 semanas para facer a película ou 7 semanas. Pois nesas 7 semanas tes cada día 2 escenas pola mañan, 2 pola tarde. E ti tes que facela, sí ou sí. Por exemplo, nos fenómenos, eu pelexei moito co productor para poder rodar unha o principio da película en Almería, porque queríamos a luz de Almería, en contraste co resto da película que era toda en Ferrol, entón queríamos a luz de galega, de ceos encapotados en Ferrol, que nos parece moi fermosa, entón buscábamos o contraste a luz de Almería. Pois cando chegamos a Almería, despois de convencer o productor de levar a todo o equipo a Almería, e bueno, cos costes que eso tiña, estar 4 días en Almería, pois chegamos ali, empezou a diluviar, houve gota fría, rompeuse a autovía, e, cando fixamos a noite que deixou de chover, tiña que chover todos os días, non choveu en 2 meses en Santiago ningún día. Entón, claro, sempre dís, isto non pode ser, como me pode pasar iso que vou a Almería, que chove 2 días cada 4 anos, e chove xusto esos 2 días que vou, e chego a Santiago, que chove 300 días ao ano, e non chove en 2 meses. Pois esas cousas pasan. Entón, tens que estar preparado para sobrevivir a esos accidentes da natureza e sacarles partido ao mesmo tempo. Se crean outras circunstancias nas que se poden dar determinados momentos que ao final acaban sendo moi fermosos, e das cousas que ás veces desas dificultades surden cousas que non tiñas previsto dunha maneira máis estudiada, e a espontaneidade te dá esas pequenas revelacións que ás veces son maravillosas. Entón, esas tolerías, ese traballo en equipo, basicamente é o que é unha rodase. Cando nos imaginamos a película, xogamos un pouco sempre a ser Deus, ¿no? No sentido de que imaginamos unha climatoloxía moi concreta, unha xente que se move unha forma moi concreta, unhos acontecimientos que van a suceder, e a realidade sempre nos sorprende. Entón, estar preparado para lidiar con esa frustración. Non é malo que non suceda o que imaginabas, ¿no? Daría a volta a eso. Eso é algo que hai que traballar, ¿no? Non se traballa tanto no guión, que tamén hai unha parte, digamos, que podes traballar no guión, pero especialmente se traballa en un mesmo. Na montaxe, bueno, ti tomas unha cantidad de xa, xa en ficción ou de un xeito máis narrativo, non? O que sexa, ti has tomado unhas imaxes e ti chegas á sala de montaxe e tes que ver a película potencial que tes aí. Tes tamén que un pouco esquecer todas esas intencións que tiñas para ver realmente o material que tes. Porque igual o material que tes non é exactamente o que ti pensabas que ibas ter, non? Entón, aí tes que volver a facer unha película nova, entre comillas. Máis quizás se si é un rodaxe non tan controlado como é unha ficción, senón que vas collendo, pois aí é unha labor moi importante para facer a película, é dicir que o rodaxe é un xeito capturar, ¿no?, para despois realmente facer a túa película na sala de montaxe, ¿no? A montaxe vai te dar unha película, según como compoñas a túa película, vai ser unha ou outra, ¿no? Non, o orden dos factores sí que altera o producto neste sentido. Sí, eu na montaxe o que necesito normalmente é un montador psicólogo que cando estás montando empezas a decir, pero menuda merda, porque xa non tens solución nada do que tes feito ahora. Esta película que tes, xa rodaxe, xa non pode, non hai volta atrás, non se pode arranxar nada. Entón o montador anímate moito e te di, pero si está bastante ben, home, bastante ben, ten que estar moi ben. Entón empezas así, porque pasas moitos, pues, volves outra vez a tranquilidade, despois da tolería da rodaxe, outra vez o sosiego, ti solo nun estudio cunha persona que ao final acaba sendo como o teu pai ou o teu irmão, porque estás 8 horas o día durante 3 meses cun montador aí
vendo e vas buscando o camiño, como montar a película, como pegar os planos, como conseguir as sensacións, a esencia do filme, e finalmente está no montase. É un momento tamén moi bonito. Ás veces ten esa parte deprimente cando ves a merda de material que rodaches, e outras veces ten unha partes fermosas cando ves revelacións que, de cousas que creaches e igual intenteraches que estaban aí. Entón, é moi bonito, porque ás veces pode pasar que ti estás na rodase unha escena que costou moitísimo, que pasaches moito frío, que estaba diluviando, estaba todo mundo mollándose, todo mundo sufriu moito, ti de repente lle das un valor que non ten a esa imaxe. Entón chega o montador, isto sobra. E digo, como que sobra? Como que me costou a mí facer isto? Pois é importante tamén o papel do montador, porque el ve fríamente, el ve as imaxes tal e como están aí. Isto non... Non todas, o sea, hai veces que tes unha imaxe fermosísima da que estás absolutamente enamorada e que, ademais, tes xa montaxe feita e sabes que algo non funciona, e en parte porque te estás aferrada a esa imaxe aun sabendo que non deixa que a túa película, ¿no?, flúa ben o funcione, ¿no?, e que é un capricho un pouco de estar enamorado de esa película, pero, o sea, de esa imaxe ou esa secuencia, pero ao final a película é un compendio de todas esas cousas, ¿no? E despois da montase hai dous procesos, que son a montase sonora e a mistura coa música, que son moito máis agradecidos, porque xa que cando a película tes montada, e ao poñerlle o son empeza a medrar, e ao poñerlle a música pois empeza a medrar moito máis, e xa queda un pouco a película compactada. Normalmente todas as películas teñen como dous circuitos. As películas máis autorais van por un circuito de festivais por todo o mundo, lo que son normalmente festivais especializados en cine experimental ou cine de non ficción ou cine autoral xenéricamente ou determinados tipos de cine. Hai outro tipo de películas que teñen como un circuito máis comercial, que van a salas de normalmente de cinemas de centros comerciais, cinemas de palomitas, este tipo de cousas. Entón, son como dous camiños completamente diferentes, que ás veces pode darse o caso de que unha película teña un circuito de festivais que teña boas críticas como película autoral e chegue ao circuito das salas de cine comerciais. Cada vez pasa menos, desgraciadamente, ainda que agora empeza a haber un circuito de salas de arte e ensayo, como os cines Numas que temos aquí en Santiago, empeza a haber en todas as cidades determinados cines especializados en este tipo de cine máis interesante ou máis autoral. Faise toda a promoción para que ese fin de semana saia toda a prensa, roldas de prensa, presentase nun festival mediático e se intenta captar a máxima posibilidade mediática que se poida. Os productores están un pouco preocupados porque la cuadrilla fuesen todo actores gallegos, un pouco menos conocidos, que hablasen en gallego, pero para mí era fundamental que fuese creíbles, que fuesen reales, que no fuese un pastiche de un pupurri que a veces sucede en las grandes producciones, que de repente tienes que poner actores porque son famosos o porque no sé qué. Y fue una apuesta arriesgada a priori, pero creo que salió muy bien parada, porque la autenticidad que le da a la película, el hecho de que sea una cuadrilla de obreros gallegos, son así. É difícil hablar de distribución ou exhibición cando se trata de cine quizás un pouco máis arriscado de autor. Pero bueno, existen formas, una de ellas, por sorte, ¿no?, y que cubre un poco a deficiencia da sala de exhibición deste tipo de cine, son os festivais. Se poden ver, é dicir, hai moitos festivais de moita calidade en moitísimas cidades. Hai tamén en internet, incluso festivais de calidade por internet, hai plataformas de internet que tamén teñen este tipo de cine. E eu creo que pode ser, o sea, a xente di que non teño a posibilidade, sí que hai, non? Hai. Aquí en Galicia temos algúns dos festivais máis interesantes da Península Ibérica. Temos, por exemplo, o Playdoc de Tui, que é un dos festivais máis interesantes de documentais. Logo está o S8, que é un festival de cinema experimental que se fai na Coruña. Temos o Curto Circuito en Santiago, que é un festival de cinema de autor, pero baseado
especialmente en pezas pequenas, en curtametrases. Luego está o Cine Europa, que é un festival xa non competitivo, pero é unha mostra no que podes ver todo o palmarés de todos os grandes festivais do mundo, dende Cannes, Berlín, Venecia, Toronto, Sundance, Sitges, todos xuntos ao longo dun mes. Ves todas as películas prácticamente premiadas en todos esos festivais xuntas, é algo maravilloso. Temos o Festival de Cannes de Porriño, que é un festival de curtametrases cun ambiente festivo moi moi chulo, o Festival de Ourense, non? O que uh-huh. queda así, que é un festival que ten moi boa pinta. Ten curtametrases para escolas tamén. E falta o máis importante, que o Festival Ollo Boi, que é un festival de curtametrases que se fan nas diferentes escolas de Galicia e que, curiosamente, está capitaneado por un grupo de profesores tolainas. Eso é o que ocorre cando Tolo se convirte no dono do manicomio.